Bueno, eu sou a Laura Rodríguez, son o número 4 desta lista. Son unha persoa que ten moita forza física e anímica, falla un pouco a voz. E entre que estou polas mañás de profe de prácticas e pola tarde de teleoperadora, e logo a campaña electoral, a voz xa pobre, se me falla tedes que disculpar. Ben, estamos en campaña electoral, non? Como entendemos nós a campaña electoral? Como queremos utilizar nós a campaña electoral? Pois creemos que se ten que utilizar para explicar quenes somos, que fixemos este tempo e, sobre todo, cales son as nosas propostas, non? Ou iso debería de ser. É evidente, seguro que vos podedes saber, que non todos son iguales de honestos do que somos nós, e hai moitos que non teñen ningún tipo de reparo en falar, en facer, en dicir cousas que, se ben non enganan a ninguén, a intención de mentir anteñen, non? Todos se presentan como os mellores, todos teñen os mellores propósitos, todos teñen boas ideas, todos somos máis comprometidos, pero iso en realidade só podemos dicir nós. Con honestidade só podemos dicir nós. Mirando os ollos a xente, como dixen o outro día. E por que? Porque os feitos nos avalan, dicía antes Abel. Nós temos un pasado do que enorgullecernos, temos un pasado que nos respalda, temos un pasado que reivindicamos, porque ainda que parezca algo que algo sinxelo e tal, non o ten todo o mundo. Uns non o teñen directamente, se presentan non se sabe de onde, prometéndonos o oro e o moro, e outros teñeno, pero non o poden reivindicar por medo a acabar no xulgado, de novo. O Bloque sempre estivo aí, o Bloque non ven a sacar a foto, o Bloque non aparece da nada na campaña electoral. O Bloque estivo cos mariñeiros no tema do cerco, estivo cos adenses defendendo o acceso público ao L, estivo defendendo o tema do recoñecemento de ben de interés cultural o Pazo de Meirás, etcétera, etcétera, etcétera. Estivo e estará aí, sempre. E sabedes por qué? Sabedes por que nós non acordamos aquí 15 días antes a facer todo? Porque nós non é que estemos co povo, que non somos o povo. Nós non somos héroes, non somos salvadores, somos veciños e veciñas.